Ola! A comezos do ano 1986, un grupo de persoas representantes de varias asociacións culturais galegas reuníanse en Santiago de Compostela, nun bar, para falaren sobre a situación do idioma galego. Vían con preocupación como a sangría de falantes continuaba a producirse, como o novo edificio administrativo autonómico non avanzaba como debería ser, e mesmo como a legislación que se aprobara, que parecía, na letra, que podría estar ao mesmo nivel da legislación de catalá ou vasca, despois non chegaba a cumprirse. Por exemplo, a Lei de Normalización Lingüística que se promulgara había só 3 anos antes desa reunión desas persoas nese bar en Santiago de Compostela. Entenden que é necesario facer algo, é necesario crear un escudo cidadán en defensa do idioma galego. Para iso, o primeiro que deciden é convocar unhas xornadas con este cartaz que se pendurou en parroquias e rúas do noso país, un lindo cartaz deseñado por Xaquín Marín, que chama a unhas xornadas sobre o estado actual da normalización lingüística, unha actividade que se desenvolveu na Facultade de Económicas da capital de Galiza os días 18, 19 e 20 de abril dese ano. Como conclusión desa actividade foi crear a decisión de crear unha entidade que fose casa común en defensa da lingua galega. Así creouse a Mesa Permanente para a Normalización Lingüística. O apelido permanente caeulle a xiña, porque se observou que en realidade non era moi acaído. A intención era crear unha entidade que puidese desaparecer, que as persoas que queremos vivir en galego non sexa necesario que teñamos que ter ningún tipo de defensa, porque xa veña de seu. E a Mesa, hoxe, que se chama Mesa pola Normalización Lingüística, nestes 30 anos ten conseguido moitas cousas en defensa da lingua galega e ten defendido os nosos dereitos en moitas ocasións. Agora que está de aniversario, podemos facer moitas cousas. Podemos felicitala de palabra, como fan algúns, ou podemos felicitala de verdade, apoiándoa. Se aínda non somos socias e socios, apoiando de verdade e afiliándonos á Mesa pola Normalización Lingüística, porque xustamente o que queremos as persoas que amamos o galego é que a Mesa pola Normalización Lingüística poida, por fin, morrer de éxito, porque quen queiramos vivir en galego, poidamos facelo sin ningún tipo de problema. Consigámolo. Parabéns á Mesa.